A miña pretensión coa miña presencia nesta comisión, coa miña comparecencia, é evitar que, sen razón, e creo que de xeito insusto, se ataque o prestixio e a honorabilidade dos equipos da Xunta, dos sucesivos equipos da Xunta actual que eu presido e dos equipos anteriores dos que formei parte e incluso daqueles dos que non formei parte. Por tanto, veño aquí a defender a actuación dos letrados, dos interventores, dos auditores, dos altos cargos e, en definitiva, todas aquelas persoas, incluídos moitos funcionarios de carreira, que velan e velaron sempre, e agardo que sigan facendo, pola integridade dos procesos que afectan a Xunta de Galicia. Señorías, aquí non houbo coldos nin aldamas. Eso pasou no goberno de España. En Galicia, afortunadamente, non sucedeu e, polo tanto, non temos nada de que avergoñarnos. O que non estou aquí é para participar nunha comisión de difamación, nin estou para trasladar recados a persoas que xa non están aquí, nin para intentar facer moito ruido aquí e que non se fale do ruido enorme da corrupción que estamos vendo fora de Galicia, e tampouco estou aquí para que se me utilice como unha especie de justificación frente a críticas internas que estamos vendo frente a citas congresuais moi inminentes. Por tanto, non quero ser, en definitiva, señorías, cómplices de trasladar a política tóxica que está noutros lugares, nin a este Parlamento, polo menos eu non quero facelo, nin a Galicia.